Sí, a ver, un punto nunca es malo, pero aquí en casa o que queríamos era ganar e consolidar esa racha que levamos de derrotas, polo menos tirar un poquinho máis pa diante, pero bueno, foi un partido complicado, non se pudo. Sabe, quizáis entona pouco este empate en casa. Sí, a min sábeme a derrota. Tivemos ocasións para gañar o partido, con máis dun gol de diferencia, eu creo, pero bueno, temos que afinar un poquinho máis e para o próximo intentar ganar. Claro, bueno, por lo menos como ti dis, non? Intentar que remate esa racha negativa de derrotas seguidas. Exactamente. O que me levou positivo é que polo menos entramos en unha dinámica da que viñamos que non nos encontrábamos del todo e hoxe polo menos viuse outra cara do equipo. Bueno, comentamos que o equipo comezou ben a Liga con dúas victorias seguidas, ao final un principio de campeonato algo irregular, entón para vos podemos dicir. Sí, un poquito de todo. Que pasa? Empezamos ganando, viñémonos arriba e creo que baixamos un poquinho o ritmo e eso foi o que desencadenou as tres derrotas seguidas. Pero bueno, sirvimos para aprender e agora estamos volvendo a retomar o ritmo co que empezamos. E claro, en unha categoría tan igualada como esta non se pode un Sí, relaxar. non, isto como a segunda división española. O primeiro pode pasar a último en cuestión de 2 semanas. O sea, aquí sabemos que é unha temporada moi longa e temos que apretar os dentes e seguir porque sabemos que pode pasar calquera cousa. Precisamente me comentabas antes eso, non? Que o equipo é ambicioso e que pensa remontar posicións. Eso intentaremos. O objetivo é pelear polos postos de ascenso, aínda que foi un inicio un pouco irregular, como se suele decir. Sabemos que as cousas non é como empezan, senón como acaban. Entón intentaremos remar e tirar postos para arriba. Bueno, pues esperemos que este puntiño sumado hoxe en casa poda ser o revulsivo que lle dé ao equipo máis folgos, non? De cara aos seguintes Polo encontros. menos, sí, outra cara de cara aos seguintes partidos. Polo menos salir con outra ambición e saber que somos un grupo unido, levámonos ben entre nós, eso creo que é o máis importante, ao final de todo. Moitas gracias por atendernos. Moitas gracias a usted.